non estamos de acordo sobre a súa impresión que usted trata de trasladar aquí, que simplemente é de parte, e nós tratamos de levar isto adiante, levar o Concello adiante, levar a información, e iso realmente eu creo que o facemos bastante ben, que a xente está contenta. A veces, ao mellor, unha persona non pode atender eso, está un home, ven unha muller, ou viceversa. Non é unha cousa que nós realmente a nombremos nós simplemente son persoas de confianza que pretenden levar esa información, xa digo. Entón, creo que non é cuestión de elegir si a veces, é que a veces non hai ninguna persona, nin home, nin muller que queira facer eso. Entón, a veces, hasta hai que convencer a persona. Entón, non, se tuvera un salario ou outra cousa, podía ser, pero non é o caso. Entón, son persoas que desde tempo o noso funcionamento orgánico aquí do Concello funciona así, con alcaldes de barrio e celadores, para información, para fazer as cousas, eu creo que é importante. Por lo tanto, non llevamos a cambiar nin informar nada, porque realmente a situación que temos é a que é e a que vai seguir permanecendo hasta o final da legislatura, se Dios quere.